pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar Montaña de libros máis alta do mundo, de Rocío Bonilla. pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Lucas estaba convencido de que nacera para voar. Podía pasar horas contemplando os paxaros ou seguindo a sorto os roseis dos avións que atravesaban o ceo alá lonxe. ¡Lucas! Intentou fabricar 1.000.000 de as grandes, pequenas, con plumas, con papel ou cartón. Calquera invento que o axudase no seu obxectivo, voar. Sen ningún éxito, claro. Mais Lucas non se rendía. Cada Nadal escribíalle unha carta a Papá Noel, pedíndolle por favor unhas ás que voasen de verdade. Inexplicablemente, Papá Noel trabucábase ano tras ano e agasallábao unhas ás de xoguete que non servían para nada. Ao chegar ao seu aniversario, tras soprar as candeas da torta e formular o mesmo desexo de todos e cada un dos seus aniversarios anteriores, mamá díxolle: «Hai outros xeitos de voar, Lucas», e púxolle un libro nas mans. Ao comezo, Lucas non a entendeu, mais sentou no xardín e comezou a ler. Sen máis, e gustoulle tanto o conto que mamá lle regalara que o rematou dunha soa vez. E resulta que case sen se decatar colleu outro libro, e logo outro, e outro máis. Maravillaba todo aquilo que descubría, aprendía ou imaxinaba a través deles. Comezou a devorar libros sen parar, e canto máis lía, máis rápido o facía. Non podía parar. Enseguida acabou todos os contos da librería do salón e tamén os do cuarto da súa irmá. Mais, cando se decatou, tiña o xardín cheo de libros. Formou unha pía, instalouse nela e pediu máis. Todos lle levaban libros, as súas amizades, a veciñanza, as amizades da veciñanza, a profesora de música, o seu avó e até o panadeiro da praza. Deste modo, a súa montaña de libros ía medrando e, de súpeto, Lucas deixou de baixar, nin sequera para comer ou dormir. A súa nai, a súa irmá e ata os bombeiros intentaron convencelo, mais Lucas só podía pensar en seguir a ler. Cando acabou con todos os libros da veciñanza, comezou a recibir furgonetas cargadas desde a biblioteca municipal. A montaña de libros medraba e medraba, e o seu caso fíxose tan famoso que ata saíu nas noticias. En canto souberon del de todas as partes, se achegaba xente para coñecer a montaña de libros máis alta do mundo. Entrementres, Lucas, alleo a todo aquilo, seguía a ler e a ler sen parar. Cada relato facía que viaxase a outros países, descubrir cousas sorprendentes sobre a historia, coñecer novas personaxes ou imaxinar mundos que non existían en realidade. E un día, de repente, entendeu o que mamá lle quixera dicir. Aínda que el non puidese voar, a súa imaginación sí que o podía facer. De feito, decatouse de que non deixara de voar desde comezar a ler o primeiro libro. En ese momento desexou baixar da súa montaña de libros para contarllo a mamá. Mais, como? Daquela, a súa imaginación fixo voar unha vez máis. E colorín colorado, este conto está rematado.